Señor presidente da Xunta, señor Feijó, o ano pasado, aí xustamente nestas datas, o goberno da Xunta de Galicia que vostede preside tentou pechar o paridoiro de Verín. Falaban vostedes da baixa natalidade nese paridoiro, falaban vostedes da perda de pericia dos profesionais, sinalaban que por seguridade e por calidade do servizo había que pechar ese paridoiro. Vostedes mesmos se atoparon cun Partido Popular en Ourense que lles deu as costas, que lles rectificou, e unha movilización masiva dos defensores da sanidade pública baixo o lema Verín non se pecha, que conseguiu que vostedes tiveran que recuar. En decembro empezaron a recuar e en xaneiro anunciaron esa reapertura. E xustamente nun diario de tirada nacional se publicaba no país unha determinada crónica que se iniciaba deste xeito. Non era a aludida falta de pericia de los ginecólogos por asistir a pocos partos, ni siquiera se trataba solo de que los pediatras de Ourense non quixeran desplazarse a 75 kilómetros cada vez que alguna mujer daba luz. Ha sido unha decisión política equivocada que optaba por acercar la ciudadanía al servicio en vez del servicio a la ciudadanía, con el objeto de abaratar costes y con graves riesgos para la vida de las personas. Así valora el jefe de ginecología del Hospital Comarcal de Verín, Javier Castrillo, el anuncio realizado este sábado por la Xunta de Galicia. Un ano despois, atopámonos coa peor cara do Partido Popular, coa cara da represalia, coa cara da purga, coa cara da vinganza política contra un profesional da sanidade pública que defendeu o paridoiro de Verín e que tiña razón. Vostedes abren un expediente fronte a un profesional da sanidade pública cando había que expedientalos a vostedes por tentar pechar o paridoiro de Verín. En esa liña, señor Feijó, unha sucesión de mentiras continuas, unha sucesión de mentiras continuas que vostedes sigue mantendo cando dice textualmente ao final dun Consello da Xunta de Galicia. Dice o señor Feijó, hai un erro, non é un expediente disciplinario, é unha denuncia dun pediatra sobre un ginecólogo por entender, etcétera, etcétera. Señor Feijó, vostede engana. É un expediente. O expediente está aquí. O expediente ten un número. O expediente está incoado a aberta apertura polo secretario xeral da Xunta de Galicia, técnico. Hai un expediente que se lle remite. Un expediente no que vostede, señor Feijó, é o responsable político desta purga. É un expediente que ten intencionalidade política. Porque a propia pediatra, cando se lle pregunta no mesmo expediente, por que o que acontece responde. ¿A quién dio traslado del escrito en el cual se describen los hechos objetos de esta información reservada? Y responde a pediatra. A la gerencia a través de mi jefe de servicio. El informe en aquel momento no se hizo por iniciativa propia. Fue mi jefe de servicio que habló con gerencia y me pidieron que lo hiciera. Hay expediente frente ao que vostede dice. Hai unha apertura de expediente por instruccións de responsables da Consellería nomeados por vostede. Vostede é o responsable político de abrir ese expediente. E vostede lle debe a Verín, a Sanidade Pública e os que defendemos o paridoiro de Verín un respeto ao xefe de xinecoloxía. Un profesional que ten o recoñecemento do Partido Popular en Verín e en Monterrey, que durante 20 anos exerceu con profesionalidade, según dicen os seus compañeiros do PP, sen ningunha queixa durante 20 anos na súa honorabilidade profesional e persoal. E lle pedimos que recúe. Hai un ano, señor Feijó, deu marcha atrás co paridoiro de Verín. Pedímoslle que defenda aos defensores da sanidade pública, que recurre e que pare un proceso de expediente que é unha represalia, unha purga que Galicia non merece. Gracias, señor Caballero. Presidente. Gracias. Resposta do presidente da Xunta. Moitas gracias, señor presidente. Certamente asombra en ocasións o que se pode chegar a decir e a facer por un interese partidista. Digo que asombra porque sorprende a todo o mundo como se pode retorcer, como se pode manipular e como se pode mentir nun diario de sesións e nun parlamento. Os políticos que acuden a este modelo son políticos que están facendo un pésimo servizo a política. E son políticos que están de forma continuada e constante poñendo en cuestión a independencia dos profesionais. Todo ten un límite.
Falar de represalias, de vinganzas, de purgas, nun Estado democrático, nunha administración pública, nun goberno democrático e nun Parlamento é lamentable. Sei que non lle importa para nada o que lle vou a decir. Non lle importa absolutamente nada. Vai a seguir retorcendo e manipulando a realidade. Pero, podía non contestarlle, pero son demócrata. Sí, son demócrata porque son o goberno, o presidente, o goberno democrático de Galicia. Señoría. Son demócrata porque estou aquí gracias á democracia. E son demócrata e respeto a esta Cámara, aínda que vostede non a respete. Respeto aos profesionais sanitarios, aínda que vostede non o respete. E respeto a ese ginecólogo de Verín, a pediatra de Verín e o inspector médico. Señorías, deixen de utilizar os profesionais de unha forma tan torticera. Señorías, unha profesional, unha pediatra informa aos seus superiores acerca do que ela entende un trato irrespetuoso e desconsiderado de un compañeiro ginecólogo de Verín diante dunha familia. E ante esa acusación, según me informan, se lle comenta que se considera oportuno pode instar unha información previa, cousa que insta por escrito. E despois de esa denuncia, o que se simplemente se concreta é o instructor para facer esa información previa. E ese instructor, un inspector médico, non recibe instruccións de ninguén, señor Caballero. Vostede non cree na independencia da inspección médica en Galicia. Vostede cree que o inspector médico vai a facer o que lle diga fulanito ou menganito. É non coñecer nin a inspección médica, nin como funciona a inspección médica, e é outra vez manipular os profesionais da inspección médica de Galicia. Vostede manipula a pediatra, manipula o inspector médico e manipula o ginecólogo. Pero deixen en paz os profesionais. Deixen que actúen de acordo cos seus regulamentos e coas súas obrigas. Que é o que pretende trasladarme, señor Caballero? O que pretende trasladarme é que si unha pediatra considera un trato desconsiderado de un profesional, hai que decirle que se cale? Realmente o que vostede ven aquí a trasladar é que non se debería en ningún caso de aceptar esa denuncia e arquivala? Ven aquí a decir que hai inspectores médicos que non instruen conforme a dereito e conforme a súa calidade deontolóxica? Exactamente, señor Caballero, que é o que lle preocupa? Suxire que algunha instancia superior debería de agochar a denuncia da pediatra? Pero, señor Caballero, hai máis de 20 expedientes disciplinarios iniciados no pasado ano. Suxire que todas son expedientes contra alguén instados por unha autoridade maléfica que o que pretende é deturpar o funcionamento do sistema sanitario. Mire, señor Caballero, dame a sensación que nin coñece vostede a inspección médica, nin sabe como funciona, nin sabe que son funcionarios independentes, e nin siquiera sabe o momento procesal no que se atopa o expediente. Que, por certo, parece ser que vostede o ten, eu non. Eu non. Non, señoría, non entro nunca nos expedientes da inspección médica, nin siquiera cando fun secretario xeral da Consellería. Mire, señoría, remate, por favor. Si vostede quisiera decir a verdade, diría que hai unha denuncia dunha pediatra, que esa denuncia se traslada á inspección, que a inspección inicia unha información reservada e que neste momento o inspector ten que decidir opción 1, se arquiva o expediente, opción 2, se inicia o expediente. ¿De qué está falando, señor Caballero? Gracias. Un poco de respeto por la sanidad de do país. Gracias. Y un poco de respeto por los profesionales gracias, de la sanidad. Presidente. Pues nada, gracias. Muchas gracias. Réplica, señor Caballero. Señor Feijóo, pedímoslle un poco de respeto a verdade. O seu gobierno está acorralado no caso de Verín, pola sucesión de mentiras continuadas,
por la sucesión de mentiras escalonadas que ustedes hicieron día tras día, rectificando a sus propias mentiras. Primero no se podía abrir porque no tenían pericios ginecólogos. Estamos viendo cómo Paridoiro sigue funcionando con normalidad, con profesionalidad y con capacidad. Después señalaban que no había profesionales y luego aparecieron los profesionales. Ahora ustedes están recuando sobre sus propias mentiras, a sus propias versiones, porque o dice o propio Partido Popular de Verín, a integridade profesional e persoal de Castrillo, con máis de dúas décadas de exercicio na profesión médica no Hospital de Verín, está fora de todas dúbidas. Vostede dice que deixemos tranquilos, iso é o que ten que facer vostede, deixar tranquilos profesionais sanitarios que defenden a sanidade pública. É claro que non confiamos neste goberno ni nas súas prácticas, en todo o que ten que ver co Paridoiro de Verín. Vostede este debería estar disculpándose cada día porque a realidade o acorralou. Amosou que o Paridoiro pode funcionar e a vostede, porque tivo que perder esa batalla nunha decisión de recorte de servicios públicos, lle doe. E cando vostede fala aquí, está recoñecendo, señor Feijóo, que ten información, que fala cos propios profesionais e cos propios persoas que están detrás do expediente. Está contando como xurde. O expediente xurde, señor Feijóo, porque ten unha motivación política. Vostede dixo que non había expediente. Hai expediente. Eu teño aquí a primeira página do expediente. Discúlpese vostede polas súas verbas despois do Consello de Goberno da Xunta. Hai intencionalidade, porque nun diario digital está publicada parte do expediente no que se sinala por parte da pediatra que abriu o expediente porque lle deron instruccións para facelo. Non é unha pediatra que vai ali. Yo dixo o xefe de servizo e o xefe de área sanitaria, que o nomea vostede, señor Feijóo. Vostede é o responsable. E teña un pouco de respeto a esta Cámara, señor Feijóo, cando ven a falar a mesma, porque vostedes creen que porque teñen a maioría e teñen os votos poden facer o que queren. Os votos dan o goberno, pero non dan a razón nin dan a calidade democrática. E vostedes, que tamén outro día enganou aquí en sede parlamentaria, cando na súa última intervención, dixo que en Verín xa falaron os cidadáns, que tiñan o 48,5% dos votos e que había que decir a verdade, ata enganou en iso. Minte incluso niso, porque, señor Feijóo, o Partido Popular tivo o 41% dos votos en Verín, 11 puntos menos que hai 4 anos. E, por certo, o 55% dos votantes en Verín votaron polas forzas de progreso que estábamos detrás da defensa do Paridoiro. Esa é a realidade. Vostedes van a utilizar a mantra do resultado electoral, todo mo permite, eu lle pido calidade democrática. Lle pido respeto aos profesionais sanitarios. Lle pido que non este detrás de expedientes que buscan represalias. Que retire o expediente que abriu con intencionalidade política a súa consellería e o xefe da área sanitaria que vostede nomeou e que é da súa máxima confianza. Non sigan esa escalada de mentiras continuas na que ninguén lle cree. Gracias. Nin en Verín, nin en Ourense, nin en Galicia. Gracias. Pola sanidade pública, defenda ao xefe de xinecoloxía de Verín. Fágalle un monumento, fágalle unha placa e recúe na súa represalia nunha política obscena de ataque aos profesionais sanitarios. Máis xinecólogos e menos represalias. Terminou o tempo. Gracias. Peche da pregunta, señor presidente. Moitas gracias. Realmente, coa situación sanitaria que estamos vivindo en España, coa pandemia que está afectando a todo Occidente, que o que pretende ser secretario xeral de un partido se adique a este tipo de preguntas, é cando menos sorprendente. Certamente, trabuqueime, señoría, os datos que me pasou o grupo era o 48%. O 48% é do Partido Judicial de Verín. Que, por certo, todas as mulleres dese Partido Judicial van a parir a Verín. Exactamente no Concello de Verín o 41%. Temos ter razón, pero por que non dice que vostedes sacaron o 22%? Ah, bueno, que vostedes subiron. No, no, si vostedes fixo un gran resultado electoral. En eso hai contundencia absoluta e gran acordo de todas as forzas parlamentarias. Por eso está vostedes donde está. Por eso está vostede onde está. De verdad que isto é unha cuestión un pouco inmadura, señor Caballero. Decir todos os disparates que vostede dice é imposible seguilo. Porque resulta que me pide que deixe sin efecto un expediente disciplinario. Pero vostede cree que un podo e teño competencias para decirle a un inspector médico que ten que facer. Vostede está dicindo a pediatra que é unha persona sin responsabilidad e que inicia unha denuncia porque lle mandan. Pero realmente hai unha forma máis bochornosa de descalificar a unha profesional.
Usted dice que a esta pediatra le mandan, pero, por favor, ¿pero usted cree que hay algún facultativo que inicia una denuncia contra otro compañero porque le mandan? Pero de verdad es que usted mantenga este disparate en sede parlamentaria. No voy a entrar, señoría, porque ya en la anterior sesión veo a decir esto y estábamos celebrando Día de Igualdad. Si ahora resulta que una pediatra, por lo feito de ser pediatra, dice usted que siga las instrucciones de sus superiores para presentar una denuncia por lo trato desconsiderado de otro profesional, es lamentable. Pero si estoy acostumbrado a casi todos, señoría, mire, los seus antecesores decían que este partido político, que este gobierno, pagaba los médicos del Servicio Galego de Salud para que dieran altas. Están en el diario de sesiones. Ustedes, durante las elecciones anteriores, no estas, las anteriores, emitieron panfletos, Partido Socialista Obrero Español, diciendo que iba a cobrar o Partido Popular por un ingreso, por una prueba diagnóstica, en el caso de que ganásemos las elecciones, 206 euros por una consulta, 500 euros por día de hospitalización. Usted participó en una manipulación más grande que se recuerda en Galicia, diciéndole a los ciudadanos de Vigo que Hospital Álvaro Cunqueiro era un hospital privado. Usted estaba allí y ahora vuelve a estar aquí, señor caballero, volviendo a manipular a sanidad del país. Pero ¿por qué no respeta a calidad sanitaria e os profesionales? Deis en paz o ginecólogo de Berín, que ten todo respeto do gobierno. Deis en paz a pediatra, que ten todo derecho a no tener un trato desconsiderado. E deis en paz o inspector médico, que lo único que vaya a hacer es, opción 1, presentar un plego de cargo si lo considera oportuno. Opción 2, decidir o archivo de expediente. Son las cosas así, señor caballero. Créame, esto no es Ferraz, ni es sede del Partido Socialista Obrero Español, ni es un problema del Partido Socialista Obrero Español contra otro Partido Socialista en una ciudad de Galicia. No, esto es inspección sanitaria, señoría. Y que las cosas se deciden los inspectores, y nada más. Remate, ni el presidente, ni el consejero, ni el secretario. Deixe tranquilamente a esta pediatra que faga o que considere oportuno. O ginecólogo de Berín, que siga trabajando, que ahora tenemos pediatras, y que se siga trabajando con rigor en la sanidad pública. Mire, que usted omitiera que en dos ocasiones, no Diario Oficial de Galicia, convocamos plazas de pediatras para el paritorio de Berín, acredita cale o seu respeto por la verdad, señor caballero. Si allí dice una vez, o problema de un político no es que minta, remate, o problema es que ni siquiera saiba cuándo está mentiendo. Vais nada, gracias. Muchas gracias, señoría.